Queremos que sexa especialmente participativo, que sexa un programa que incorpore suxerencias e problemas e solucións a eses problemas por parte dos cidadáns. Queremos que, polo tanto, a sociedade participe, queremos estar abertos tanto para a determinación dos asuntos principais aos que teñen que darlle respostas as administracións locais, como as solucións ao que digan os cidadáns, os expertos, e, polo tanto, o primeiro que estamos a desenvolver é un conxunto de actividades que tiveron comenzo o venres pasado en Ourense, unha serie de encontros programados coa sociedade que están organizados dentro do Partido Popular de Galicia por Marta Rodríguez Arias, que, como saben, é a vicesecretaria xeral, e a que lle cedo a palabra para que... Como ben sabedes, o noso programa, o que queremos facer un programa participativo e aberto á sociedade. Por iso, comezamos nas 7 grandes cidades con 7 reunións sectoriais, cada unha dun tema distinto, onde nos vamos a reunir non só con candidatos, con concelleiros, senón tamén con asociacións, con aqueles sectores productivos, con entidades representativas de cada unha das temáticas das que vamos a falar nestas 7 grandes cidades, nestas reunións sectoriais.